Bos días. O certo é que cando comecei con este e logo que foi, sabía que non era doado todos os días falar de algo porque non nos engañemos, na bisbarra hai moitos temas recurrentes, os problemas son moitas veces os mesmos e contar algo distinto cada día pois non é doado. Hoxe estaba buscando, pensando que contar acabei unindo tres cousas que parece que non teñen nada que ver, pero que ao final é o mismo, non? É o que falamos últimamente moito, que é como construímos o lugar donde vivimos. Por un lado, unha nova que dicía que fora agredido unha persoa do servicio médico, non sei, non lembro en que pobo, pero por agredida por un paciente, que por desgracia é algo que sucede máis do que pensamos. Por outro lado, as protestas dos pais, das AMPAs, pola falta de profesores de apoio, que é tamén un tema recurrente todos os anos, pero que neste principio de curso, máis alá do transporte, máis alá das pequenas deficiencias ou grandes deficiencias que pode haber nos colexios, bueno, pois este ano a falta de profesores de apoio está sendo realmente preocupante, porque ademais sabemos que eses profesores de apoio son os que van a marcar a liña entre que calquera persoa discapacitada ou non poda estudar como o resto ou non. E en terceiro lugar, unha cousa que nos contaba onte pola tarde un alcalde nunha entrevista que poderedes escoitar no luns de conversa da semana na semana que ven. E el dicía que nesta primeira parte do mandato tivera que deixar de lado un tema que era o bacheado e asfaltado das pistas para facer outras cousas, porque tiña que priorizar os servizos de conciliación, servizos de axuda no fogar, outro tipo de servizos que a xente evidentemente demanda e que unha vez que son implantados, unha vez que son postos a disposición da cidadanía, lóxicamente xa non se poden retirar porque a xente entende que os necesita. Entón, o que fixo é tivo que deixar de lado eso e agora contaba con que na segunda parte, despois de ter que subir impostos porque non chegaba, evidentemente buscar recursos por outro lado tamén, bueno, pois agora sí, na segunda parte dedicarase un pouco a bachear e a asfaltar, que tamén é necesario e que tamén é unha cousa que no rural sobre todo se pide bastante. Parecen tres cousas dispares, pero estas tres cousas ao final é o mesmo, é dicir, os recursos que teñen, sobre todo os concellos de menos de 10.000 habitantes, os concellos de menos de 5.000 habitantes teñen un problema serio coa financiación, co financiamento, ou falamos en máis dunha ocasión. Os grandes teñen outro tipo de recursos, incluso poden ter problemas económicos, pero poden recorrer a créditos porque os volúmenes económicos cos que traballan son moito maiores, pero os concellos máis pequenos evidentemente tamén poden recorrer a créditos, pero métense en máis problemas, é dicir, que teñen que axustar moitísimo máis. Eu creo que non se pode construir un país desde arriba, pensando en industria, pensando en crecer, pensando en... Non, tense que construir desde abaixo. Hai unha contradición moi curiosa. Cando se construye un polígono industrial, sexa donde sexa, o que se fai é ponse as rúas, delimítanse as parcelas onde se van a construir as fábricas, e cando alguén monta unha empresa nun polígono industrial recén construído, o ten claro. Aquela é a parcela, chega, monta a súa nave, a súa fábrica, o que sexa, ten todos os servicios, o ten todo desde o primeiro momento. En cambio, no rural, sobre todo, nas grandes vilas funcionan de outro xeito, lóxicamente, porque xa teñen un mapa, unha estrutura urbana, pero no rural, sobre todo, como se construen as aldeas, os novos espazos de vivenda, ou como crecen as pequenas aldeas. Bueno, pois, parceliña a parceliña. E cando parceliña a parceliña resulta que hai un número de veciños que xa é suficientemente para ao mellor constituirse nunha asociación e empezar a reclamar cousas que xa tiñan que estar, bueno, e a partir de aí cando se empeza a valorar como podemos darlles os servizos que nos están reclamando. É dicir, se un quere ir a vivir ao rural, que é unha cousa que sempre se di, hai que repoboar a España vaciada, etc. Bueno, pois cando un fala fálase todo o tempo deso, pero non se fala de que para ir aí os servicios póñense unha vez que chegou a xente. Non se poñen antes, non se está presionando, por exemplo, as empresas de telefonía
para que conecten un internet decente, con algo decente ao rural, porque hai empresas que non necesitan estar, digamos, pegadas a unha vila, poderían estar tranquilamente no rural, pero necesitan unha serie de condicións moi concretas. O saneamento exactamente igual, un pode querer ir a vivir a unha aldea pequeniña e atoparse con que o saneamento é un problema, porque non existe, o mellor ten que traballar cunha fosa séptica, a luz vai como vai, porque ás veces hai cortes en canto hai unha pequena tormenta, o de internet de alta velocidade é un soño, ten internet, si o ten, e grazas, ten que levar os cativos ao colexio porque o transporte escolar non chega ata a aldea, ou queda bastante afastado, si ten que ir a un centro médico, ese centro médico queda lonxe, entonces ten que, é dicir, depende do coche absolutamente para todo. E só, insisto, cando empezan a ser unha masa crítica suficientemente grande, empezan a reclamar, e cando os concellos empezan a valorar, oye, pois a esta xente hai que darlle estos, a esta xente hai que darlle aquilo. É curioso como a parte industrial o ten todo desde o primeiro momento, e a parte, digamos, humana de vivenda non o ten hasta que xa, digamos, que xa está vivindo, ata que xa non queda máis remedio, digamos. Eu creo que temos que cambiar o xeito no que pensamos no país. Temos que precisamente sumar todas esas cousas e valorar cales son as prioridades en este país. O mellor non temos que pensar tanto en construir industrias se non hai antes unha xente vivindo, é dicir, é certo que todos necesitan emprego, é certo que se necesita crecer, digamos, para ter máis diñeiro, pero se ese diñeiro non vai a servir para o que ten que servir, pois non vale para nada, e ademais teremos que consultar os veciños que é o que queren. Non se pode implantar unha industria simplemente porque un político nun despacho decida que boa, terase que consultar o modelo, non? O certo é que un concello pequeno non é moi distinto dunha casa. O que hai que facer sábese, pero tense que decidir que é o que máis interesa en cada momento, e cando xa están solucionadas as principais eivas e os principais problemas, é entón cando comeza a facerse outro tipo de cousas, ou mellor permitirse algunhas cousas, non? É curioso como nós, os cidadáns, somos capaces de estar un xoves, por poñer un exemplo, un mércores diante do colexio protestando porque faltan profesores de apoio, ou acudindo a unha manifestación para que a sanidade pública mellore, e 2 días ou 3 días despois acudir a un concerto no Monte do Gozo ou a unha romería en algún lado, que sabemos que teñen un custo enorme, porque ademais acaban publicándose eses custos, e somos capaces de compaxinar na nosa cabeza ambas as dúas cousas sin que nos faga crack, sin que nos diga, pero vamos a ver, como podo estar pedindo que haxa profesores de apoio e ao mesmo tempo entender que se faga un concerto que costa miles de euros, centos de miles de euros en ocasións? Pois evidentemente aí hai unha conexión que teremos que decir, non quero ir ao concerto, quero isto, e cando isto este solventado, bueno, pois entón xa iremos ao concerto. E a cultura pódese facer de moitos xeitos, non necesitamos ao mellor traer a grandes estrelas, polo menos durante un tempo, ou si temos que traer a 20, pois traemos a unha, tampouco pasa nada, pero sin embargo o asumimos cunha naturalidade que realmente debería facernos reflexionar.